parlamentario de AGE. Señor Fajardo, cando queira. Bueno, primeiro, con humildade, pedir disculpas porque a este compañeiro non lle foi transcrito o cambio de data da comparecencia de Luzán, por eso non estou presente na súa intervención anterior. Eu pido disculpas por iso, porque para nós é un tema moi importante, aínda que teña ben seguro que aproveitaremos para escoitar con detenimento a grabación da súa comparecencia para poder facer o noso traballo de control e fiscalización da súa actuación. Pero pido disculpas porque creo que é obvio e necesario que cando un comete un erro como este o asuma e o diga, non? Nos gustaría que así se fixera por os demais responsables públicos desta situación. Nese sentido, pedir disculpas por non estar na súa primeira intervención, ainda que terei oportunidade de costar a súa réplica. Pero, sin poder facer referencia a esa intervención anterior, eu veño a plantexar o que moitos cidadáns da provincia de Pontevedra queren saber sobre a Diputación de Pontevedra. E vou a ser claro e conciso. Eu me alegro que, dende que eu son parlamentario, dende que AGE forma parte deste Parlamento, este é a segunda vez que o señor Luzán ven a dar contas e a comparecer perante do Parlamento. E me alegro porque dar contas non é algo que a Diputación de Pontevedra e o propio señor Luzán este acostumado e que, polo tanto, é evidente que é unha situación na que non se sinte cómodo. Porque é unha diputación onde non se dan contas, onde non hai transparencia, onde o ocultismo sobre a xestión dos cartos públicos é unha práctica habitual, pois, dende logo, non muda cando vostede chega aquí e, ao final, non conta as cousas como son. Eu vou ir dando exemplos, pero vou a facer preguntas que me gustaría que fosen respostadas, non? Porque é tremendamente preocupante que cando un mira ou lee as comparecencias que vostede fixo xa o ano pasado respecto aos orzamentos anteriores, pero tamén no 2012, e vostede falaba coa boca chea de un proceso de transparencia da Diputación e despois nos atopamos coa realidade, pois un ten certas preocupacións. Nos xa preguntamos na comparecencia de Portos de Galicia de fai pouco tempo sobre unha cuestión que nos parece fundamental, non? Vostede dedicou unha boa parte do ano da súa actividade política a vender como un grande logro para Galicia, para Rías Baixas, o coste e o paso da Volta Ciclista a España polas nosas rías, non? Hai que recoñecer que incluso unha das etapas parece ser, desmíntame se é así, que cambiou a súa trayectoria ou dende logo o seu percorrido para pasar o máis cerca posible da súa residencia habitual, o cual sería curioso. Se non é así, me gustaría que me aclarase e entonces asumiremos que eso non é así. Pero nos gustaría que, cando se estuvo falando durante moito tempo do retorno que en términos de turismo e de emprego iba a ter esa actividade, parece que ese retorno a tal, e aínda que fose, ese retorno que usted plantea é un retorno moi dificilmente calculable, non? Cando onte mesmo salían as cifras do paro e, por exemplo, nunha desas vilas por onde pasou a Volta Ciclista, pois o descenso do emprego no sector servicios é absolutamente brutal, non? De máis de 600 persoas nunha vila de apenas 15.000 habitantes, non? Entón, nos gustaría que primeiro nos explicase cal foi o custo exacto desa actividade para a Diputación de Pontevedra. Nos gustaría que nos explicase se esas cifras que aparecen de comelladas de hasta 30.000 euros, decenas de promoción da volta a todo trapo, de gastos de promoción e publicidade absolutamente desorbitados, cales son os cartos e por qué e cal é o retorno que desas actividades temos. Tamén nos gustaría que se nos explicase como é posible que unha das cuestións estrelas deso, como foi a saída dende unha batea no Porto de Vilanova, se diga dende Portos que non tivo coste. Para alguén tería coste. Me gustaría que se explicase aquí cal foi o custe exacto desa situación. Por certo, unha batea que despois foi utilizada para a fiesta rei. Bueno, eso está ben nun país onde hai un suposto narcopresidente, está moi ben e moi adoitado a realidade dese presidente, pero nos parece que non é lógico que con cartos públicos se invista para facer ese tipo de cuestións. Nos gustaría que se nos explicase cal foi o custo exacto. Tamén nos gustaría que se nos explicase como decidiu a Diputación de Pontevedra e os organizadores que o trasvase de profesionais ciclistas para esa saída se fixesen barcos de persoas que están imputadas por procesos de lanzamento de bienes en cofradías cercanas da Ría de Arousa. Por que se fixo con esas persoas e non con outras, non? Quizáis porque ese é o modelo que vostedes defenden, esa cercanía que vostedes plantexan. Nos gustaría que esas cuestións se dixesen con claridade.
porque para que a cidadanía de Pontevedra poda valorar se valiu a pena ese gasto, debería coñecer con exactitude o gasto. É máis, non só o gasto total dese procedimento, sino que debería coñecer cada apartado de gasto, en que se gastou cada cuestión e, en definitiva, canto foi a cantidade correcta, exacta, dese evento para que poidamos valorar, porque desde logo está claro que en términos de emprego a situación foi outra que a que vostedes nos vendían, eso é absolutamente evidente. E en términos do turismo non queremos decir nada, porque todos sabemos o que aconteceu nas retransmisións televisivas onde se dixo de todo menos cousas vos sobre esa cuestión, non? Por tanto, eu creo que eso é absolutamente fundamental. Pero cando vostede ven a dar contas dun orzamento, nós tamén temos que dicir que está moi ben que se dan contas dun orzamento se se cumplisen os orzamentos, non? Pero vostede é un especialista en incumplir os orzamentos, e eu poño exemplos moi evidentes. Cada unha das inversións que acomete a Diputación en obras importantes acaban, cando remata a obra, prácticamente duplicando os costes orzamentados, non? Hai exemplos moi evidentes, o propio Pasarón, exemplos como as Pousadas, non? Que casi triplican o seu custo ao final e todavía non están en funcionamento. Nos gustaría saber cal é o seu modelo para o funcionamento, tenido a conta que vostedes se comprometeu, por exemplo, na Pousada do Concello de Grove, que houvese unha xestión pública e parece que eso non vai a ser. Nos gustaría que se nos explicase a que se deben esas desviacións e como se é posible que se unha desviación habitual e que cada unha das grandes inversións teña unha desviación tan evidente que non asuma ninguén responsabilidades, porque a nós nos parece absolutamente grave que existan esas responsabilidades. Despois tamén nos gustaría que se explicase a que se debe esa forma de traballar cos cartos públicos como se fosen propios do Partido Popular ou do presidente da Diputación ou dos vicepresidentes da Diputación. Como é posible que cada vez que vostedes achegan unha axuda para unha entidade social, para unha entidade deportiva, teñan que pasar eses perceptores de axuda por a consecuente rolda de prensa e foto publicitaria da Diputación entregando uns cartos como se fosen cartos deles, cando na realidade son cartos públicos que veñen das taxas e os impostos que pagan o conxunto de cidadáns deste país. Por tanto, nos parece que eso tampouco é de recibo, non? Parece que vostedes queren evidenciar ese tipo de cuestións cando a realidade é que a situación asistencial e dos servicios que se prestan na provincia é moi deficitaria e que ademais este tipo de fórmulas que teñen vostedes para o reparto de cartos en moitos casos son clientelares. E tanto así que outras cousas que nos queremos plantexar é como se entende o reparto de fondos aos concellos para os planes de inversión, non? É curioso, e eu poño exemplos que son absolutamente moi evidentes, como os repartos de fondo, por exemplo, na comarca onde eu son, na comarca de Arousa-Salnés, é evidente que saen favorecidos aqueles concellos que teñen alcaldías do Partido Popular, e hai exemplos tan evidentes como o meu propio concello, que mentre non tivo alcaldía do Partido Popular era esquecido nos plans de inversións da Diputación de forma continuada, e en canto chega o Partido Popular a gobernar, pois aparecen cartos para inversións de todo tipo, dende o salón de actos da nosa Casa da Cultura ata a Escola de Música, ata os parques infantís. Nesto dos parques infantís me gustaría tamén que vostede nos explicase a que se deben algunhas cuestións. Se aquí se dixo, e eu tamén creo que debe de repetirse, que nos parece que nunha situación onde as necesidades son tan evidentes en situacións como sanidade, educación, servicios sociais, digamos que a emerxencia social, a situación é tan evidente, vostede sigue gastando cantidades insentes de cartos en poñer campos de céspede artificial. Vostede fixo que o céspede artificial fose unha materia de primeira necesidade no conxunto da provincia e se reproduce como a hongos o conxunto da provincia, e xa lle dixen outra vez, existen campos de céspede artificial que apenas están separados 500 metros uns de outros en poboacións de apenas 10.000 habitantes, non? Nos parece que eso debería de explicarse, pero vostede pasou dos campos de céspede artificial agora aos parques de caucho para os nenos, e está plagando a provincia de parques para os nenos de caucho, que eu estou a favor de que haya parques para os nenos. Eu teño unha nena pequena, me gusta que teña un parque decente para disfrutalo, pero é curioso que todos son dunha mesma empresa erradicada noutra provincia, e que cando un tira do catálogo dos equipamentos desta empresa que se radica noutra provincia, concretamente en Boiro, resulta que os prezos do catálogo son moi distintos aos prezos que ao final aparecen orzamentados nas obras que se executan pola Diputación de Pontevedra no conxunto da provincia. Non teñen nada que ver, e non soe ser que o catálogo sea máis caro, non, todo o contrario, os prezos son distintos, e nos gustaría que eso tamén se explicase e a que se debe e por que se fai sempre con esa empresa. Nos, evidentemente, queremos explicacións porque son cuestións que son absolutamente
graves. Pero vostede tamén falaba na súa anterior comparecencia, vexeno que este tamén, na súa aposta polo emprego. Hai algunhas cousas que, dende logo, non dudamos da súa aposta polo emprego. A súa aposta polo emprego é tan evidente clientelar que en moitos casos ten que ver coa afiliación ou a simpatía que os empregados teñen co Partido Popular. Pero hai datos que son significativos. Nunha situación de que vostede fala de reducción de gasto, eu estou de acordo que as administracións contraten, non? Pero que curioso que a Diputación de Pontevedra que teña máis gasto de persoal do conxunto das diputacións, sí que, ao respecto do ano anterior, se vai incrementando, segundo os casos que aparecen nos orzamentos, de forma moi importante, non? O incremento de gastos de persoal na Diputación de Pontevedra foi de 5,9% durante o ano pasado. E agora vostede presenta un plan de persoal que onte me parece que empezaron o proceso de selección, que xa dixo moi ben o compañeiro, para postos absolutamente precarios, con 600 euros, condicións laborais extrañas, e que ademais o proceso de selección non é un proceso de mérito. O proceso de selección é a evaluación do currículum e entrevista personal. É un proceso de mérito e de capacidade ou un proceso de que na entrevista personal vostedes decidan a quen llos dan dunha forma clientelar. Vostedes reparten a miseria, porque se estuvieran repartindo postos de traballo con capacidade de, digamos, de manterse no futuro, de cotizacións, de xenerar cotizacións de desemprego, de posibilidades de xubilación futuras, pero non, vostedes reparten miseria, pues estamos falando de postos de traballo na empresa privada para traballar por 700 euros, ser explotado pola empresa privada a través de subvencións públicas, e ademais vostedes van a facer unha entrevista personal e decidir quenes son os que son contratados. Eu a eso lle chamo clientelismo, non lle podo chamar de outra forma. Eso non é un plan de emprego, é un plan de emprego para os amigos do Partido Popular que estén en situación dificultosa, pero que ademais non son ni siquiera vos cos seus amigos, porque ao final estamos falando de unha situación de emprego absolutamente precario e que, dende logo, para nós é un emprego absolutamente indecente. Pero nos gustaría que vostedes fosen absolutamente transparentes, que pusesen encima da mesa o conxunto de datos que se piden habitualmente polos componentes da Diputación, do Pleno da Diputación, e que vostedes obvian, pero, sobre todo, algunhas cuestións que socialmente teñen trascendencia. E eu lle pido que, por dignidade democrática, nos diga aquí cal é o costo exacto daquela historia da Volta Ciclista, cal é o costo exacto de cada unha das actividades, e que plantexe de unha forma concreta os gastos desa actividade e de moitas outras. Non teño máis tempo, non sei, creo que non teño oportunidade despois de volver a intervir, entonces me quedan moitas cousas no tinteiro, pero dende logo me gustaría poder seguir interpelando ao presidente da Diputación noutra ocasión. E unha última pregunta: se decía aquí vostede ten certa prevalencia por subvencionar os medios de comunicación. Parece ben que os medios de comunicación teñan ingresos, e acabo están nunha situación moi complicada. Nos gustaría que esos ingresos derivasen en condicións laborais dignas para os traballadores dos medios de comunicación, que non está sendo así, por desgracia. Pero me gustaría unha pregunta: vostede